A min o que máis me gusta da madeira e é polo que animaría a todas as persoas que tamén lles pode gustar este tipo de produtos. Así, no, vamos a ver. A mí o que máis me gusta da madeira é que é un produto natural e dá igual o produto que queiras fabricar con ela, sempre van a ser produtos únicos. Unha veta, un nudo, unha mancha determinada da madeira vai facer que 3, 4, 5 produtos fabricados exactamente iguales, cada un deles vai a ter a súa característica. Entonces, no momento que metemos unha tarima na nosa casa, metemos unhas portas, incluso un revestimento decorativo, nunca van a ser iguales a outro que se poida facer a posteriori. Sempre van ser produtos únicos que van a ofrecer unha calidez, van a ofrecer unhas características especiais dentro de cada vivienda.